insulto, pero vostede non nega as cifras. E eu digolle que os últimos datos de Cáritas e de UNICEF, que non son organismos revolucionarios, están situando a pobreza infantil en Galicia por enriba do 20%. Exactamente o 20,1%, señor Feijóo. Eu non sei se isto é insultar, isto é gravísimo. É colocarnos nun país que non ten futuro. Nenos e nenas que pasan fame, que pasan frío, que non teñen un espazo propio, que teñen problemas de saúde, como indica a Asociación de Pediatras deste país, que tampouco son revolucionarios, e que están percibindo as consecuencias dramáticas da crise que unha estafa, pois efectivamente está vostede vi que os estamos insultando. Non son revolucionarios, señor Feijóo, e a Asociación de Pediatras din que se incrementou nun 54% os problemas de saúde e malnutrición en nenos e nenas galegos, señor Feijóo. A pregunta é, que vai facer vostede? Non me dé datos de Andalucía, eu vivo aquí, señor Feijóo, non me fale nin de Andalucía nin de Extremadura. Digo xa unha cosa importante, claro, complementos de pensións, señor Feijóo, faltaría máis, temos as pensións máis baixas do conxunto do Estado español, por eso vostede ten que dar complementos ás pensións. E outra cuestión máis, señor Feijóo, claro que incrementou a risga nun 74%, pero disminuiu as súas políticas activas de emprego que cotizan a Seguridade Social e deben a prestación de desemprego nun 56%. Non queremos miseria, queremos cotizantes a Seguridade Social, señor Feijóo. E diante desta situación, vostede está tentado a facer aquilo que dicía o gran Bertolt Brecht. Cando hai un problema entre o povo e o goberno, vostede, como dicía él, vai caer na tentación de ter que disolver o povo, señor Feijóo. Os nenos e nenas do noso país teñen dereitos e nós temos que velar para que se cumplan. Pídolle que nos explicite se, ademais de toda esa propaganda que nos deu, vostede vai a facer algo, por exemplo, un informe que nos ilustre respecto do risco de malnutrición dos nosos nenos e nenas, ou mesmo un programa de comedores en periodos vacacionais e meriendas especificamente para que nenos e nenas podan polo menos ir con unha comida diaria á súa casa. Vai a facer algo desto, señor Feijóo. Moitas gracias.